Oitavo día de escalada militar que afecta a gran parte de Oriente Medio. Irán anunciou que suspende os bombardeos contra os seus países veciños, pero resérvase o dereito a contraatacar. Israel, pola súa banda, volve a atacar Teherán e golpea un dos seus principais aeroportos. Pero arestora, onde máis se recrúa a situación é no Líbano. Que tal? Saúdos, boas tardes. Continúan as ofensivas, a guerra non cesa e iso ten consecuencias directas xa no peto dos galegos. Sí, notámolo sobre todo no prezo do diésel e da gasolina que se disparou na última semana. Demetrio Morenza. Sí, parece que non ten límite esta suba nos combustibles. Un exemplo témolo nesta estación de servicio. Nesta semana foi necesaria a presencia de 3 camións cisternas para repoñer o combustible. Preocupación entre os usuarios e máis preocupación aínda, se cabe, entre os autónomos. Alrededor de casi 1000 euros máis nos tanques de combustible dos camións. Eu son autónomo e agora o gasoil subeu, teño que subir os preços tamén. Cada vez, día a día, isto está se poñendo peor. E onde tamén se están a notar os prezos da guerra é no sector turístico. A avalancha de cancelacións desborda algunhas axencias de viaxes. Moitos galegos están cancelando ou pospoñendo as súas escapadas a Oriente Medio. Mesmo os plans de Semana Santa están no punto de mira. Nuns minutos, máis detalles. Isto é Presentes, a nova ferramenta da Xunta para darlle visibilidade ao talento feminino galego. Na véspera do Día Internacional da Muller, o Goberno galego presentou esta plataforma no acto institucional da Xunta polo 8M. O presidente Alfonso Rueda destacou a importancia de que estas referentes ocupen o espazo público para conseguir unha sociedade máis igualitaria. E ser referente para os nenos tamén, os máis pequenos, é significar que dende o principio medren na igualdade real. Defensa da igualdade tamén na voz do coro Cantabile, que pechou o acto interpretando O Noso Canto, un proxecto musical que xuntou 30 artistas galegas para visibilizar a forza interseccional do feminismo. Os menores de 18 anos non poderán dende hoxe nin mercar nin consumir bebidas enerxéticas en Galicia, unha medida pioneira que equipara estes produtos co tabaco ou co alcohol. Os médicos advirten de que este consumo pode crear adicción e graves efectos secundarios se se mesturan con drogas ou alcohol. Hoxe comprobamos como se adaptan os establecementos a esta nova lei. A xente, pois sí que haberá que pedirlle o DNI. E, bueno, os programas todos dos supermercados pois xa están un pouquiño tan feitos para eso. E nos deportes, a espectacular homenaxe a Madonna en Balaídos deu paso un partido entre o Celta e o Real Madrid frenético que se decidiu no engadido por este gol de Fede Valverde pros brancos. Gol polémico porque os celestes reclaman falta no comezo da xogada. Nin o campo nin o VAR sinalaron a infracción e os 3 puntos marcharon para Madrid. O conflito de Irán experimentou hoxe un novo xiro tras anunciar a República Islámica que paraliza todos os ataques aos países veciños dende este sábado. É un dos estados que está a vivir con máis dureza as consecuencias desta guerra é o Líbano. Marcos Méndez, última hora. Si esta é a primeira vez que Israel pide evacuar unha zona tan ampla. Para que se fagan unha idea, en Dakhla viven alrededor de 700.000 persoas, que é unha terceira parte do total de Beirut. Esta tarde vivimos momentos de auténtico caos, nos estábamos moi preto da zona e podemos ver a xente sairen co posto das súas casas, coas mascotas no colo, os nenos chorando, un auténtico colapso no tránsito de toda a cidade. Polo momento non chegaron eses ataques, o presidente e o xefe do Parlamento libaneses chamaron o presidente francés, Emmanuel Macron, para que interceda e non se produza eses bombardeos. Ademais, a orde de evacuación israelí exixe aos cidadáns libaneses moverse cara ao norte, cara a Trípoli, e amenaza con atacar calquera movimento ao sur desta capital. Esta noite, máis que nunca, todo Beirut estará moi pendente do ceo. Os ataques a Irán proxectaron o conflito a 16 países na última semana, pero desde este sábado entran nunha nova fase de acotación despois do anuncio inesperado do presidente da República Islámica.
O Consello de Líderes decidiu rematar cos ataques contra os países veciños, agás no caso de que Irán sexa atacado desde eses territorios, comunicaba Masoud Pezeshkian nunha mensaxe gravada. Ademais, o presidente iraniano pídelles desculpas aos estados afectados polos proxetis lanzados desde territorio persa e tamén lles deixa un rogo que non se convertan en instrumentos do imperialismo. Ese cambio estratégico está a xerar diversas especulacións. Pezeshkian sostén que en ningún caso tentaron causar danos na poboación civil dos países afectados e os Emiratos Árabes, Kuwait, Qatar, Irak ou Xordania expresaron alivio polo anuncio. Nesta oitava xornada de guerra, Israel lanzou de madrugada novos ataques contra a infraestructura militar iraniana e a capital, Teherán, sufriu varias vagas de bombardeos. Estaba tentando cargar gasolina no meu coche. Agora veñen detrás de min 4 ou 6 estouridos potentes. Só tento chegar a casa, dá moito medo, conta este reporteiro que viviu os ataques desta mañá en Teherán. Tras unha semana de bombardeos, algunhas zonas de Teherán resúmense en destrucción, cascallos e desesperanza. Pero aínda así a tendencia humana a sobrepoñerse ao caos era visible esta mañá en barrios populares onde os postos de froitas e comida lucían impecables. Varias cidades israelís tamén están sufrindo os impactos dos mísiles lanzados neste caso desde Irán. Estas imaxes corresponden a Tel Aviv, que xunto con Xerusalén foi obxecto este sábado dunha nova serie de ataques iranianos. Trump afirma que Irán se rendeu ante os seus veciños á vista do implacable ataque dos Estados Unidos e Israel e pon a ollada xa en Cuba aumentando presión contra o réxime. O presidente estadounidense convocou hoxe os líderes de América Latina fins a el para consolidar o seu liderado na rexión. Florida, Rosa Conde. O presidente Donald Trump está a piques de chegar a este cumio aquí en Miami xunto a varios líderes latinoamericanos, entre eles Milei e Bukele. O encontro céntrase en seguridade regional, migración e crime organizado. Tamén se falará de Cuba. Lembremos que Trump dixo que será o seguinte na súa senda. Tras o cumio, o presidente viaxará coa primeira dama e con membros do seu gabinete para render homenaxe a soldados estadounidenses caídos en servizo. En paralelo, na súa rede social lanzou novas ameazas contra Irán, ao que califica de perdedor de Oriente Medio e advirte de ataques devastadores e de morte segura se continúa desafiando aos Estados Unidos. O conflito polariza a política en España. Sánchez insiste no non á guerra e os populares acúsano de empregar a política internacional como vía de escape dun goberno, din, marcado pola corrupción e a decadencia. Sánchez insiste. Hoy y siempre España dirá no a la guerra. E iso que o mércores chega a Chipre a Cristóbal Colón, o buque tecnolóxicamente máis avanzado para defender os aliados nun centro neurálxico da intelixencia norteamericana. O PP acusa a Sánchez de danar a imaxe internacional de España. Se ve herida, dañada, por un presidente del gobierno que tiene que buscar enemigos en el exterior para tapar las miserias del interior de su propio gobierno. Día no que trascendeu ademais que Sánchez non recibiu chamada algunha de von der Leyen para darlle o seu apoio ante Trump. Así e todo asegura que estará do lado dos traballadores e das empresas españolas. Esta guerra en Irán no la avalamos, pero que vamos a proteger a los españoles y españolas de las consecuencias de la misma. Os populares acusan ademais de polarizar a sociedade española cun único obxectivo, din, a súa victoria electoral. Pretende polarizar y crispar la sociedad española, enfrentar a los hombres con las mujeres, enfrentar a los trabajadores con los empresarios, enfrentar a los jóvenes con los mayores, enfrentar a los de izquierdas con los de derechas. Y es que la política va precisamente de todo lo contrario, va de unir. Y que tengan paciencia, que lo llevan muy mal, pero las elecciones serán en el 27 y en el 27 les volveremos a ganar. Pois o conflito nótase de cheo no peto. Onte, por primeira vez en moitos meses, o barril de Brent europeo superou os $90 e isto tradúcese nunha escalada dos combustibles que xa van ver agora no gráfico que pois é moi grande. Fíxense, porque aquí hai unha semana co inicio da guerra a gasolina estaba a 1,50 euros. En 7 días subiu 12 céntimos. Se lles parece moito, atentos agora ao diésel, porque en tan só 4 días subiu
10 céntimos de 1,47 a 1,57. Este día aquí é clave porque o gasóleo supera a gasolina. En 3 días máis continuou encarecéndose outros 12 céntimos e o prezo hoxe, pois como poden comprobar perfectamente, rolda o euro con 70 céntimos. Estes son os prezos medios para a nosa comunidade, cifras que non viamos ollo dende o 2023. Demetrio Morenza. Sí, eso notase na demanda dos consumidores que ante o temor de que esa suba continúe nos próximos días, un temor que cada vez ten máis firmeza e se acace esa barreira psicolóxica e non só psicolóxica dos 2 euros que se conseguían cando foi a invasión de Ucraína, pois dá o exemplo das estacións de servicio. Agora mesmo hai un momento de repouso, pero ao longo de toda esta mañá, de todos estes días, estacións como esta amosan esa preocupación entre os usuarios. Aquí, por exemplo, ao longo desta semana foi necesaria a presencia de 3 camións cisternas para repoñer o combustible que se esgotaba, unha preocupación que vai en aumento entre os consumidores e tamén moi especialmente entre os autónomos. Os que máis sufriron a suba dos combustibles desta semana son os transportistas. A repercusión para eles é inmediata. Esta semana nós tivemos unha variación no precio do combustible, nos depósitos que gastamos máis, pois de alrededor de casi 1000 euros máis nos tanques de combustible dos camións. Ao mes pode supoñer hasta cerca de 1000 euros ou así, ou 1000 e pico euros, tranquilamente. Eso é inviable. Aseguran que no seu caso non hai maneira de abaratar. O seu traballo está totalmente condicionado por uns prezos que acabarán repercutindo tamén nos seus clientes. O mesmo din os autónomos, por exemplo, do sector forestal. Estamos en las nubes. Con los precios vai haber menos choio. Por qué? Porque a xente agora deixa de limpar, deixa de facer cousas. Por qué? Porque nós tamén temos que subir o precio. Ao final vai pasar todo ao consumidor e, claro, imos chegar a un punto que isto vai ser insostenible para todos, tanto para nós como para os clientes, consumidores, todo o mundo. O que non explica é unha cousa, como sube tanto dun día a outro, porque as compras están feitas anteriormente. As compras están feitas, está contratado X cantidad de litros por ano e os precios están aí. A OCU advertía esta semana de que esta suba que estamos notando responde a un encarecemento do petróleo Brent previo á guerra e que os efectos do conflito tardarían 15 días en chegar ao consumidor. Como realmente non se sabe tampouco a subida que van a meter ao final, porque supuestamente vai seguir subindo por lo que se pode apreciar, pois non sei como vamos a afrontar isto. Así que os condutores miran polo de agora a curto prazo, coa incerteza do que pode pasar se o conflito se alonga. A guerra de Irán está afectando o sector de turismo en todo o mundo e tamén en Galicia, onde son moitos os que están cancelando ou pospoñendo os seus plans de viaxes ao Oriente Próximo. Sen embargo, fronte a outros destinos españois, a nosa comunidade autónoma non se ve afectada por cancelacións de viaxes de turistas asiáticos a Galicia. Raquel Gandoi. Os datos que nos facilitaba esta mesma mañá Turismo de Galicia son elocuentes. O mercado asiático é aínda emerxente. Os que máis viaxan a Galicia son os coreanos do sur porque teñen tradición cristá. Chineses ou xaponeses comezan a vir, pero supoñen unha porcentaxe moi pequena dentro dese 30% de turismo estranxeiro anual en terras galegas. Un exemplo, fronte aos 50.000 peregrinos norteamericanos de 2025, contamos 1.300 xaponeses. Así que son poucos esos viaxeiros que non van poder chegar a Galicia por non facer escala nos países do Pérsico. Os mercados emisores asiáticos non son prioritarios para Galicia, segundo nos confirmou Turismo de Galicia. Son prácticamente todos mercados emerxentes e, por iso, a guerra de Irán, a perigosidade do espazo aéreo dos países do Golfo Pérsico, pouco vai mermar as cifras de visitas turísticas a Galicia. Non son os mercados emisores fundamentais, todos os que proceden de Oriente Próximo e do Sudeste Asiático. Son mercados emerxentes nos que nós facemos promoción e cos que traballamos, pero fundamentalmente o importante do noso turismo internacional está en Europa e tamén en América. En esta axencia de Vigo presenciamos como un cliente chama para anular a súa viaxe a Kuwait, porque as que sí que están a notar as secuelas desta guerra incipiente son as axencias de viaxe que organizan as vacacións dos galegos cara á zona do conflicto, especialmente xa de cara á Semana Santa que comeza en pouco máis de 20 días.
Sí, está de moda a los gallegos y a todos. Ir a Dubái, a los Emiratos Árabes, al Oriente Medio, sí que está de moda. Y sí, nos afecta e incluso nos afecta a los destinos asiáticos, porque hay muchas conexiones por aí. A solución ante a anulación das viaxes pasa polo reembolso ou devolución dos cartos, polo aprazamento da viaxe a través de bonos viaxe ou polo cambio de destino ao mesmo custo que o viaxe pactado anteriormente. Seguimos actualizando a situación de Oriente Próximo a través destes dous puntos estratégicos. Comezamos no Centro Económico de Israel, en Tel Aviv. Esta imaxe en directo. Calma tensa, porque na cidade esta madrugada houbo varios ataques e, ademais, as sirenas están sendo unha auténtica constante. Por outra parte, e a outra imaxe lévanos a Beirut, no Líbano. Como poden comprobar, ceos despexados, pero hai unhas horas aquí os bombardeos eran incesantes. Noutros puntos, ademais, tamén do propio Líbano, o intercambio de fogo é intermitente. E esta noite produciuse un dos ataques máis mortíferos. Os falecidos superan os 200 e hai milleiros de evacuados por estes bombardeos. Pasando a véspera do Día Internacional da Muller, a Xunta presenta a plataforma Presentes, unha ferramenta para darlle visibilidade ao talento feminino galego. Ana Carpintero. Nesa plataforma xa hai inscritas 2.000 mulleres galegas ou que viven en Galicia, algunhas coñecidas, outras non tanto, que co seu traballo rachan fendas de xénero, e o que se busca é que participen en foros que se coñezan para que a súa experiencia axude a abrir o camiño a que as nenas non se poñan límites. Presentouse no acto institucional da Xunta por este 8M celebrado na Coruña, onde Alfonso Rueda destacou a importancia de que estas referentes ocupen o espazo público para conseguir unha sociedade máis igualitaria. En Presentes podemos atopar profesionais acreditadas de todos os sectores para conferencias, entrevistas e calquera tipo de evento. O talento non ten xénero, pero as oportunidades moitas veces sí se atopan con barreiras. Esta plataforma nace para derrubar todos eses obstáculos. Entre as 2.000 que xa están inscritas, a produtora de cine Malustres, a empresaria textil Virginia Pozo, a gandeira María Seco ou a enxeñeira Alba Mejide, que hoxe compartiron experiencias. Todos nuestros talleres tienen mujeres que han estado o están en riesgo de exclusión social. En cooperativas somos ese escenario perfecto, non, para que unha muller emprenda no rural. Só 4 mulleres en 40 anos ganaron a mellor dirección nunha película, non? El comentario que máis me hacían en la carrera cuando yo decía que yo estudiaba ingeniería era no te pega. Alfonso Rueda lembra que este ano a Xunta destina 29 millóns a políticas de igualdade e destaca a importancia de fomentar as voces femininas no espazo público. Ese referente para os nenos tamén, os máis pequenos, é significar que dende o principio medren na igualdade real, crendo dende o principio en eso, non deixándose influir por estereotipos, por comportamentos machistas que todavía hai. Defensa da igualdade tamén na voz do coro cantábile que pechou o acto interpretando o noso canto, o proxecto musical que xuntou 30 artistas galegas para visibilizar a forza interxeracional do feminismo. Tamén dende o BNG organizaron hoxe un acto con motivo do 8M. A Organización Nacionalista reuniu en Santiago as mulleres que ocupan cargos como alcaldesas, concelleiras e responsables municipais da súa formación. A súa voceira, Ana Pontón, gabouse dos datos que presentan neste sentido, co 37% das alcaldías que ostentan ocupadas por mulleres. Aínda así, comprometeuse a seguir mellorando, fomentando que máis candidatas encabecen as listas nacionalistas nas próximas eleccións municipais. Temos que conquistar moitos máis bastóns de mando, porque esos son os teitos de cristal que persisten, que están enriba de nós intentando reducirnos e limitarnos, pero imos romper un tras outro eses teitos de cristal e imos facelos xuntas desde o feminismo. O líder dos socialistas galegos falou hoxe de vivenda. Nunha visita a Tui, acompañado polo alcalde desta vila, criticou a actuación da Xunta nesta materia. Para Besteiro, o plan Resurbe é ineficaz e non soluciona o que considera o principal problema dos galegos.
E o problema da vivenda non solamente se atalla construindo nova vivenda, sino recuperando zonas dos povos, das vilas e das cidades que están hoxe abandonadas porque necesitan de rehabilitación. Esa é unha forma, ademais, máis eficiente de recuperar e poñer vivenda no mercado. E outro dos asuntos que preocupa é a conexión de alta velocidade entre Galicia e Portugal. Onte falouse deste tema no cumio hispano-luso que se celebrou en Huelva. Nel, o primeiro ministro portugués fixou o 2033 como data para finalizar a parte que lle corresponde ao país veciño. Mais non houbo tanta concreción por parte do goberno español. Dende a Xunta pídenlle que se axilicen os trámites para non demorar esta conexión. Tal e como están os prazos a día de hoxe, non vamos a ter unha conexión antes do ano 37-38 como moi temprano. Por lo tanto, lle pedimos ao Goberno de España que se poña as pilas, que empecen a traballar e que axilice canto antes esta conexión, ou do contrario, vai a chegar o AVE portugués á fronteira e vamos a estar en España pois aínda facendo trámites. Hoxe entra en vigor a normativa que impide aos menores de 18 anos mercar e consumir bebidas enerxéticas. Unha lei coa que Galicia se converte na primeira autonomía en equiparar estes produtos co tabaco ou co alcohol. Iria Soengas. Sí, a partir de agora nas tendas xa non imos atopar as bebidas enerxéticas cando refrescos, senón aquí xunto ao alcohol. Tampouco se van poder vender en máquinas expendedoras e que nesas que irán mercar terán que demostrar que son maiores de idade. Unha normativa en que Galicia é pioneira que busca frear o consumo destas bebidas entre a xente nova. Calcúlase que un 12% de estudantes de secundaria e bacharelatos consumen habitualmente. Un consumo habitual que din os médicos pode xerar adicción e mesmo graves efectos secundarios se mesturan con drogas ou alcohol. Xa está en vigor a prohibición de venta e consumo de bebidas enerxéticas pros menores de 18 anos. Unha normativa que implicou cambios nas tendas. Pasan de estar xunto aos refrescos a colocarse na zona de bebidas alcohólicas e quenes queiran mercalas terán que demostrar ter máis de 18 anos. Haberá un perfil de xente que xa sabes que non vai a ter menos de 18 anos, pero seguramente a outra xente pois sí que haberá que pedirlle o DNI. As bebidas enerxéticas teñen dende agora as mesmas restriccións que o alcohol, por exemplo, en canto á publicidade ou os horarios de venda. Por exemplo, antes das 9 da mañá, despois das 10 da noite, xa non che van a deixar vendelos, porque xa non che deixa igual que os alcoholes. Galicia é pioneira en regular a venda destas bebidas para frear o seu consumo entre a xente nova. Din os expertos que o consumo habitual implica un elevado risco para a saúde, pode provocar problemas cardiovasculares ou trastornos psicolóxicos. Calquer cousa que sea estimulante para menores, pois non me parece ben, o sea que estou completamente de acordo coa prohibición. Creo que non hai necesidade de que os nenos pequenos beban ese tipo de bebidas. Eu creo que non. E ao final eu creo que é un produto que non é sano. Entonces, ao final, todo que non sea sano, hai que evitalo, sobre todo nestas edades tan prematuras. Porque non son boas para ninguén, pero para os menores menos. O incumprimento da normativa implica sancións que poden ir dende os 3.000 ata os 600.000 euros no caso de infraccións máis graves ou reincidencias. En esta liña, esta semana celebrouse o Día Mundial contra a Obesidade, unha enfermidade que conleva moitos riscos para a saúde, como a diabetes, a hipertensión ou problemas cardiovasculares. Moitas persoas sofren esta enfermidade crónica e recorren á cirurxía bariátrica. A obesidade mórbida é unha enfermidade crónica, conleva moitos problemas de saúde e a cirurxía bariátrica, con procedementos como a manga gástrica, é un salvavidas pros pacientes, como a Patricia e Alba, que comezou o proceso pesando uns 130 kilos. Quizás o máis complicado é esa coordinación estómago-cerebro. O apoio dun nutricionista e dun psicólogo para min é fundamental. Y muchas veces lo que hay que trabajar es el tema de hambre emocional y hambre fisiológica. Y cuando se trabaja muy bien estos y los pacientes tienen claro dónde pueden estar los pequeños peligros que les hacen volver atrás, es cuando entonces el proceso va a ir todo recto. Este sábado desenvolveuse en Santiago unha xornada baixo o lema "Máis ca unha cirurxía, unha nova maneira de vivir". O obxectivo é compartir experiencias, reforzar hábitos saudables tras a cirurxía, con profesionais que os acompañen no proceso, ofrezan ferramentas para previr recaídas e consellos para mellorar a súa calidade de vida.
Vienen de un sentimiento de culpa muy grande. Por lo tanto, si ahora yo he logrado este objetivo y no soy capaz de mantenerlo, seguro que es mi culpa. Entonces, este es un sentimiento muy importante que hay que trabajar a la hora de corregir la relación con la alimentación. É bonito, tamén esta parte de volver a enamorarse da comida, é bonita, pero é moi dura ao mesmo tempo. Entón, bueno, é un camiño difícil. Os obxectivos principais, reeducar os hábitos alimenticios, mantelos no tempo e deixar atrás o sentimento de culpa. Medio Rural publicará o luns unha nova convocatoria de axudas para favorecer a remuda xeracional no agro galego. Anunciouno a titular desta consellaría nunha visita a unha explotación de Guitiriz, beneficiaria destas achegas en convocatorias anteriores. Están asociados, non? E dentro deses plans de mellora, neste ano 2026, sacaremos unha nova convocatoria para todos aqueles mozos menores de 40 anos que queiran animarse a traballar e a vivir do rural, teñan esa oportunidade, ese incentivo desas axudas á incorporación. En 2025 desapareceron ao redor de 200 granxas do rural galego. Detrás da maioría destes peches hai un sector envellecido. 7 de cada 10 titulares dunha explotación superan os 55 anos. Tamén hai un problema de relevo nunha actividade tradicionalmente familiar. En Cerreda, a Horta da Lousa demostra que o agro pode ser unha opción de futuro rendible. Néstor incorporouse á explotación familiar en 2013, case 25 anos despois de que os seus pais iniciasen o proxecto, daquela cunha produción menor para o mercado local. Ampliamos o viveiro, cambiamos o sistema de produción de convencional a ecolóxico, mantemos as vacas da casa e agora tamén temos plantación de castiñeiros para froita. E así combinamos as 4 actividades. Reducir custos apoiándose na agricultura rexenerativa e na diversificación converteuse nunha obsesión desde o primeiro momento. Como é moi difícil que haxa un ano bo para todo, un ano bo para o semilleiro ou para a produción de horta, pois o que facemos é repartir as actividades para poder ser sostibles económicamente. A tecnoloxía xoga a favor. Os invernadoiros contan cun control de clima e cun sistema de rego automatizado que permite programar e axustar a nutrición das plantas en función do seu estado fenolóxico. Con rego desatendido, ca nutrición tamén desatendida e o control de clima tamén automático, permítenos ter as condicións ideais que necesitan as plantas e nós poder atender outras cousas. Na Horta da Lousa traballan 4 persoas todo o ano e outras 2 en temporada. Cultivan plantas aromáticas e ornamentais, cebolas, leitugas ou tomates. O que intentamos é recuperar os sabores de antes e darlle á xente as plantas que tiñan seus sabores. Sabores de antes, desde un agora con futuro no rural galego. Un mozo de 23 anos que estaba reparando o seu coche morreu esmagado polo vehículo na Serra de Madrid. Ocorreu concretamente nunha rúa do concello de Miraflores de la Sierra. O Servizo de Emerxencias recibiu o aviso contra as 11 da noite deste venres. Cando chegaron os sanitarios, só puideron confirmar a morte do mozo, cuxo corpo tivo que ser liberado de debaixo do coche polos bombeiros. A Garda Civil investiga as circunstancias do suceso. Buscan unha muller de 56 anos que caeu ao río Silvestre no concello de San Martín do Rei Aurelio. Foi a súa filla que chamou a emerxencias alertando de que a súa nai caera ao río. Dende entón, mantense activo un operativo de busca no que participan bombeiros e Garda Civil, ademais dunha unidade canina e drons. A grande cantidade de auga que levou ao río polas chuvias está a dificultar os traballos de busca. E a Garda Civil incautouse dun lote de osos e outras pezas de animais protexidos procedentes de África, na provincia de Cádiz. Os axentes atoparon o material no interior dunha furgoneta que pararan a auxiliar por avaría. A actitude nerviosa do condutor levounos a inspeccionar o vehículo e dar coas pezas. As urbes modernas están cheas de luces e a moda da iluminación masiva polo Nadal non axuda á contaminación luminosa. Uns factores que afectan a saúde das persoas, pero tamén o comportamento dos animais. Este tema é moi sensible, por iso, hoxe en Vigo, para concienciar sobre esta problemática, realizáronse unhas xornadas arredor do dano que causa o exceso de luz. Os humanos somos seres diurnos, pero a vida moderna enche de luz artificial tamén á noite e iso ten consecuencias para a saúde. A primeira é que impide a segregación de melatonina
hormona básica para a regulación do sono e do imprescindible descanso. Eso pode levar problemas como dores de cabeza, que ha sido menos importante, problemas de descanso, ata outros máis importantes. Logo, para o medio ambiente, pois un poquinho levar isto a animais nocturnos, diurnos, flora, fauna, que lle pasa exactamente o mesmo. Hai actividades de noite que precisan luz para poder realizarse. Aínda así, abondan as tecnoloxías e os métodos para evitar que a iluminación sexa tan daniña. Luz moi cálida, moi amarela, falamos en términos máis lumínicos de temperaturas de cor de 2200-2700 Kelvin, procurar non pasarse de aí, que a luz estea iluminando o que necesitas e non o que non precisas, que se poida apagar a luz cando non hai ninguén e que se encenda. Hoxe temos tecnoloxía para iso. A decoración de Nadal con millóns de lámpadas nas rúas aumenta cada ano por todo o mundo. Vigo é un caso paradigmático e hai quen alza a voz contra os efectos de tanta luzada. E que a veces pensamos que por estar máis iluminada non está respetando tanto o medio ambiente e inclusive a nosa saúde. As xornadas serven non só como unha chamada de atención ao exceso de luz pública, senón tamén para advertir do uso pernicioso de pantallas luminosas no ámbito privado. Que a xente non se dá cuenta hasta que ten que alquiler un piso. Vas no ascensor e ten olor de cano, de xampelo. Molesta a veces máis a xente que os cans. Se xa é difícil alugar polos prezos, a misión volvese casi imposible se na familia hai un animal, moleste menos ou máis que os veciños. Os arrendadores que admiten mascotas non chegan ao 10% en ningunha das cidades galegas. A vida urbana intenta adaptarse a unha realidade innegable. Cada vez máis persoas conviven con animais. As cidades reservan espazos para que poidan correr e xogar de forma segura e en moitos comercios e locais ábrenlle as portas. Mesmo nalgúns son especialmente benvidos. Pero o conto cambia cando queremos alugar unha vivenda. É unha problemática demasiado grande que a xente non se dá cuenta hasta que ten que alquiler un piso. De hecho, yo tamén estoy buscando habitación e con el perro non me acepta ninguna. Buscamos opcións na Coruña a través dun dos principais portais inmobiliarios. Hai pouco máis de 300 pisos e casas para alugar, pero só 22 propietarios admiten mascotas. Ladran, pois vas no ascensor e ten olor de cano, de xampelo, pois por eso. Non todo o mundo coida as persoas igual, e unha mascota sempre pode facer dano nun piso, pero bueno, se a persoa é responsable... Molesta a veces máis a xente que os cans, e non é porque teña un can, pero non é xusto. As persoas con animais son dobremente castigadas por un mercado de oferta insuficiente e prezos desorbitados. A demanda é tan alta que aos propietarios lles sobran candidatos. Na Coruña, 9 de cada 10 descartan os inquilinos de 4 patas. Poden escoller, e se poden escoller, pois escollen que non haya animais para non estropear a vivenda, non? Non estropean nada os animales, aún como están educados, claro. Yo tuve 3 perros e non me causaron ningún problema. Nas protectoras de animais constatan que as dificultades para atopar casa están provocando abandonos. Veña, se algo temos bo en Galicia, sen dúbida é o viño, un dos produtos estrela, máis prezados e tamén máis valorados aquí, na nosa terra. Sí, e de feito, cada vez máis xente viaxa ata Galicia para explorar bodegas e gozar de celebracións como a Feira do Viño de Chantada. Andrea Otero. Sí, efectivamente, esta é a primeira das 5 denominacións de orixe de viño que temos aquí en Galicia que marca o inicio do calendario de feiras de enoturismo e como podedes ver arestora en directo é todo un éxito pola cantidade de xente que temos. As adegas da Ribeira Sacra están aquí nesta carpa amosando o traballo de todo o ano, os seus produtos para que os asistentes poidan catalos. Temos viños brancos, tintos, rosados, para todos os gustos. A festa será hoxe, sábado, todo o día, pero tamén mañá, domingo, tamén teremos catas de viños e moita música para poder amenizar esta edición número 43 da Feira do Viño de Chantada. 13 bodegas participan nesta Feira de Chantada que este ano chega a 43 edición promocionando os viños da Ribeira Sacra. Mencía, que é a variedade principal daqui da zona. Temos tamén viño de barrica. E logo temos tamén algunha cousa así máis diferente, temos un viño branco feito en barrica de acacia. Temos os nosos viños do ano, un Mencía Sumum,
que é un 95% de mencía e un 5% de garnacha tintorrera. E pois un godello, 98% de godello e 2% de aproximadamente de treixadura. Os viños da Ribeira Sacra é algo máis que viño, é viño, é paisaxe, é cultura, é románico. Hai catas para probar as distintas variedades, tamén para comer compostos de exposición e venda de produtos gastronómicos e de artesanía. Estou probando un godello. Está moi bon, é verdad que sí. Un vencía. Bon. É un vino de calidad. Un blanco de calidade, pero bon. Que é o viño e o pulpo. Se falta o pulpo en Galicia non hai festa. Que isto, cada paso vai a máis. Que é o que queremos. É o que queremos que vai a máis e que a xente, cada vez que veña máis aí que a chantada. Durante toda a fin de semana están programados obradoiros para nenos e actuacións musicais con gaiteiros e pola noite verbena con orquestras. E outro protagonista gastronómico de hoxe é o ourizo. En San Cibrao, no concello lucense de Cervo, cociñano de distintas formas. Os establecementos hostaleiros ofrecen tapas. Para quen queira coñecer as propiedades culinarias desta xoia gastronómica, hai demostracións de cociña en vivo. Unha oportunidade de saborear un produto único moi representativo da tradición mariña e do vencellamento entre San Cibrao e o ourizo. A festa, declarada de interese turístico galego, vai xa pola 33 edición. Pois continuamos na provincia de Lugo, porque o Concello de Mondoñedo ten xa en marcha a campaña de visitas guiadas á Cova do Rei Cintolo deste ano. Fanse en colaboración coa Federación Galega de Espeleoloxía e hai dous percorridos, unha galería central, accesible para a maioría do público a partir de 11 anos, e outro a parte máis interior da cova, para maiores de 18, con boa, iso sí, forma física. É preciso facer reserva previa e custan 20 e 40 euros por persoa, respectivamente. E coa primavera chega tamén a mellor época do ano para observar aves. É tempo de cortexo e de crianza, todo un espectáculo da natureza. Comprobámolo esta mañá nas charcas da antiga lagoa de Antela, un ecosistema moi animado neste tempo. Mira, el lagunero, míralo, ahí, volando. Este es el aguilucho lagunero. Esos son los mergullones, los somormujos. Los que tienen el blanco. Esta ave tiene un cortejo moi bonito. Unha aplicación axuda a identificar o rechouchío dos paxaros, máis dunha vintena en media hora. Carbonero común, golondrina común, somormujo, chochín paleártico. A esta hora é a hora boa de salen os pasariños e hai movimiento. É a mellor época do ano para contemplar as aves atarefadas en preparar os niños. Algúnas xa están criando e outras lócense para a conquista. A mí me encantan los somormujos porque es algo que en Sudamérica no tenemos y verlos en plumaje reproductivo, buscando pareja, me parece muy interesante. Estaba sendo bastante productiva, vino o mergullón, unha ave que tiña esa ganas de fotografiar desde fai tempo. As cegoñas son o reclamo principal. Na Limia hai un censo duns 250 niños e a metade están nesta zona. Contemplalas no seu que facer é un pasatempo. Hay muchos estudios que demuestran que la observación de aves tiene beneficios hasta para la salud mental, porque implica concentración, atención y relajamiento, y estar en la naturaleza siempre es bueno. A Casa dos Terróns en Sandías é un balcón de luxo para a observación das aves que habitan nas charcas da Limia. Abandonadas polas areiras, vanse transformando en ricos ecosistemas que emulan a antiga lagoa de Antela. Ben, pois ata aquí o telexornal. Xa saben que máis información continúa actualizada minuto a minuto na nosa página web en G24 e tamén en g24play.gal. E agora imos coa información deportiva e a derrota do Celta. Irene. Sí, perdeu en Balaídos onte fronte ao Real Madrid por 1-2 cun gol de Fede Valverde na última acción do partido. Uns minutos e vemos o máis destacado do encontro, que tivo tamén a súa dose de polémica.